itinerario un pouco alternativo que ás veces hasta é experimental para ti, ás veces non solamente ten o complexo para ti, sino que ten o complexo do rexeitamento que xeras ao teu redor, porque bueno, pois nun centro educativo o mellor é facer cousas que non molesten, chegar ali, dar o carrete a esa lección magistral e tal e cual, e que non se mova casi nada. Eso é o que prácticamente te piden. Todo o que fagas extra vai ser un pouco cuestionado. E logo tamén está todo o tema dos medos. Sempre hai medos fantasmas, e eu creo que moitos dos medos, como nos pasa na nosa vida privada, os medos teñen máis de fantasía que de realidade. Si nos paramos a pensar a que temos medo e por qué, nos daríamos conta de que son medos absolutamente montados por nós. E no ensino, xa vos lo digo, no ensino ese medo ás familias, eu cando empecé, pois imaginarvos, hai 25, 30 ou 30, non, máis, hai 30 e pico anos, cando empecé facendo cousas de educación emocional, de educación sexual en aula, había compañeiras e compañeiros que me dicían: "Ti estás tola, que calquera día vas a ter unha bronca cas familias". Bueno, pois ata hoxe, nunca tive unha bronca. E non solamente non tive unha bronca, todo o que me devolveron sempre as familias foi de agradecemento, claro, porque de alguna maneira colaboras ca súa tarefa, que é sacar adiante a esa filla ou a ese fillo, non? Bueno, entón, este relato que vos vou contar é un pouco como fun chegando ata aquí, ata o comando, que é o último proxecto que temos funcionando. Entón, nada, decirvos que proveño deste centro, que no que levo 28 anos, é o Instituto de Colla, o famoso Colla 2 para os vigueses. Era un instituto de barrio, con todo bo e todo malo que pode ter iso, non? E o que si se caracterizou, por lo menos cando eu entrei, era que era un centro moi conflictivo, dicían, non? Era un sitio onde a mocidade estaba moi activa e bueno, e que había broncas, non? A min eso me parecía moi atractivo, pero bueno. Por outro lado, tamén o nivel social, al ser clase media baixa, pois conleva tamén certos outros problemas, non? Engadidos, que, bueno, que de